Os prezos non acompañan no inicio da campaña do ourizo en Aguiño. O prezo máis alto foi de 7,90 euros o quilo, unha cifra moi por debaixo do agardado. As condicións meteorolóxicas acompañaban neste inicio de campaña do ourizo e o único que facía falta era que o mercado tamén o fixera, pero non foi así. Hoxe, na lonxa de Aguiño, as subastas marcaron un prezo máximo na primeira parada de 7,90 euros o quilo, moi por debaixo dos 12 euros que se esperaban os mariscadores. A verdade que non se cumpriron expectativas para nada que tiñan os previstes. Esperábanos uns precios medios entre 8 e 9, e bueno, vin hora que se marcou os mellores a primeira parada a 7,90. E bueno, é un precio malo, para ser un inicio de campaña e con pouco recurso que contamos, é un precio malo, porque non se cumpre nin o precio medio que tiñan previsto. Ante esta situación, os mariscadores das confrarías de Aguiño, Carreira e Ribeira sentaránse a falar para tomar decisións ao tratarse dun plan conxunto. Non sei, é un plan conjunto, non sei se teremos que parar a falarnos, se hai que esperar a mirar a ver como queda a media, máis como lle vai en Ribeira, e despois a comisión gestora de Eirixo formada polas dúas partes, bueno, se rebaixando así en caída libre, pois teremos que tomar medidas, non sei. Pois non sei, non esperábamos, é verdade, colleme de sorpresa total, non a min, sino ao resto. Non esperábamos, outros anos, bueno, iba a 13, 12, bueno, valía ben este ano, bueno, sabedes o tema. Desde o sector non entenden a situación, xa que en anteriores anos si acompañaban os prezos. Os mariscadores na lonxa atopábanse decepcionados, xa que en ningún momento agardaban este problema de súpeto. Reiriz agarda poder levantalo, pero ve moi complicado o asunto. Todo mundo tiña as expectativas e a mente posta na campaña de Eirixo, e bueno, non se nos presenta da mellor maneira con respecto a precios. Non se nos presenta ben. Se queda os primeiros precios ainda non 8 euros, iso era o que contábanos ca media, daí para arriba da media. Home, esperamos que sí, pero non pinta ben, a verdad. Non... Saíron un total de 53 embarcacións de Aguiño e 21 de Ribeira, cuns topes de 25 kilos por tripulante, aínda que ven que hai menos especie que outros anos. Salimos ao mar 53 embarcacións da cofradía de Carreira e Aguiño e 21 da cofradía de Ribeira, que é un plan conjunto, cos seus respectivos tripulantes, claro, hai embarcacións que levamos dous, outros tres, pero bueno. Bueno, especie bastante nunca é, pero bueno, nin moita nin pouca, estamos neso, tratando de aguantalo, que levamos cuns topes de 25 kg por tripulante, intentando alargar as campañas. E a calidad, claro que é boa, sendo deixando o mar, a calidad sempre é moi boa, verdad? Bueno, produto no mar, hubo anos que hubo moito máis, o produto vai indo menos, pero estamos regulando, subindo as medidas, baixando topes, e bueno, estamos regulando, moito non hai, pero bueno, estamos intentando. Bueno. Serán 40 días de campaña, os cales dende o sector agardan poder cumprir con eles. A campaña temos 40 días, pola xunta, se ben estipulado nos plans, esperemos cumplilos, dependemos das condicións meteorológicas, se é mal tempo, non podemos salir ao mar. Pero bueno, cos topes que temos, tal como temos regulado, confío que o recurso se vai mantendo. Doutra banda, no día de hoxe tamén comezou a campaña O Percebe en Espiñeiredo, a que foron 30 persoas. Sin duda, claro, ten que comenzar, porque claro, non todas as embarcacións asociadas á cofradía dispoñen do permiso de Eirixo, entón hai de quedar cabida a esa xente que, claro, para tratar de que teñen ingresos, se sente que non conta co permiso. Saliron ao mar alrededor de 30 personas, ao Percebe, foron aí por terra a Espiñeiredo. E, bueno, a cantidad, bueno, non hai a que esperaban, non hai moito. O certo é que o tamaño da especie era pequeno en comparación a outros, debido a diversas causas. O Percebe, claro, era de tamaño algo escaso, porque aí é unha zona por terra, e, bueno, ten acceso a xente se cadra algo de furtivismo, despois tamén queda moi traballada de outros anos, porque, claro, a xente ten que... Percebe, non se lle dá moito tempo aí nesas zonas, entón, claro, non...
Esta campaña será regulada a medida que vayan considerando os prezos, que no día de hoxe marcaron un máximo de 84 euros, un mínimo de 13,50 e unha media de 30 euros o quilo. Imos ir regulando, según pensamos, a agrupación de mercadores, e poñéndolle dous días, se pode tres, se vais a pues, poñerlle un, iso regulase despois, según como vai indo o tema.